Centro 12 Galicia, buenos días. Un accidente, dígame su número de teléfono. ¿En dónde está? ¿En qué concello está? Na autopista AP9, altura de qué kilómetro? Dirección Coruña. De acordo. Dime que un accidente de tráfico, ¿verdad? Hay xente atrapada. Con 3 feridos. Por alcance, de acordo. A SEGA é a Axencia Galega de Emerxencias. É unha axencia que se ocupa de todo o que é a planificación de emerxencias, e despois toda a parte organizativa, a atención de chamadas 112, e toda a parte de movilización de medios de emerxencias, tanto en ordinarias como en extraordinarias, cando temos que activar un plan. É esencial, na parte de coordinación, establecer as comunicacións e que toda a información de emerxencias a teñamos centralizada nunha zona para tomar as mellores decisións. Digamos, canta máis información teñas, a decisión vai ser moito mellor e a operatividade do Servicio Ciudadano moito mellor. Un operador de emerxencias o que ten que ser un bo comunicador, porque ten que recabar todos os datos no menor tempo posible e depois transmitir os datos, os organismos completos de unha maneira clara, que se entenda ben. As chamadas difíciles son as chamadas, sobre todo, que a persoa che chamada, a persoa implicada e que está afectada. Bueno, o que temos detrás é exactamente 112. Ten unha parte central, que é a zona de operación, que é onde se reciben as chamadas, que agora compartimos con operadores do 112 e operadores e médicos do 061. Ten outra parte, que é unha aula de formación. Despois ten unha parte que é o personal de enlace, que se ocupan de enviar mensaxes tanto de activacións de alertas, tanto meteorolóxicas como de outro tipo de alertas cando se activa algún plan de emerxencias. Pois aquí, como dicía antes Marcos, é a zona onde, por un lado, temos contacto coas emerxencias en tempo real ou podemos xestionar o tema a posteriori. Isto é un incendio que hubo en Fumaces, en Verín, no 2016, non me lembro mal, vale? Aquí hubo que cambiar o posto de mando varias veces porque o lume se viña encima, que foi a zona onde se centrou definitivamente. A idea é que nós temos que dotarnos de material, que obviamente non é sinxelo encontralo habitualmente, pois o que é nos servizos ordinarios de resposta ás emerxencias. O que pode destacar aquí, por exemplo, pois é o que sería a bomba de achique de gran caudal. Non é fácil atopala, normalmente suele estar en instalacións industriais moi potentes, como poden ser refinerías. Cada unha emerxencia ordinaria, temos, por exemplo, un terremoto, que é o primeiro que se vai a caer? As liñas telefónicas, as liñas eléctricas e o que é o suministro de auga. O noso camión leva comunicación satelitales a través de telefonía e datos satelitales. É dicir, que no peor dos casos, aínda caéndose as líneas de datos e de telefonía, eu vou poder seguir suministrándolle a aqueles que teñen que tomar decisións para a resposta a emerxencia no lugar onde está ocurrindo, eu voulle seguir facilitando datos e voulle seguir facilitando telefonía. Proporcionamos imáxenes, porque primeiro, conectamos os drones ao camión. Segundo, podemos incluso chegar a reservar todo o ancho de banda do satélite exclusivamente para nós. Por outra banda, vamos poder garantizar o que son as comunicacións radio. Esta furgoneta fai o mismo que o camión, ca diferencia que, obviamente, non leva comunicacións satelitales. Non xa fai tempo que temos vehículos anfibios que nos permiten movernos tanto por augas someras como si chegara o caso para ir a buscar unha persoa nunha situación de difícil acceso ou ben a neve ou xeo. E o que facemos, pois, obviamente, repito, dotar o grupo de medios materiales e humanos para que isto este funcionando 24 horas ao día, 365 días ao ano.